Pontevedra xa quenta motores para acoller a segunda edición do Tech Fest, unha cita que se desenvolverá na cidade do Lérez do 25 ao 30 de setembro e que nesta ocasión terá como tema principal o patrimonio. Cremos, e como ben indicaba antes, que nun ano como o ano do patrimonio, pois achegarnos a él pois da man destes trebellos que nos permiten pois ter unha visión máis alá do que é habitual, eu creo que pois vai ser un punto de inflexión e sobre todo vai marcar o que é a percepción que moita xente nova pois ten da arte, do patrimonio e da realidade en xeral. O Museo de Pontevedra, a Casa das Campás, a Casa da Luz ou as Ruínas de San Domingos serán algúns dos espazos nos que se vai a desenvolver esta segunda edición do Tech Fest, un evento que conta cuns obxectivos claros. E os obxectivos principais deste TEC 2017 é conectar, de algún xeito, o pasado, o presente e máis o futuro das novas tecnoloxías, en base a novos soportes, en base tamén a profesións innovadoras que tamén nos van a servir no futuro dunha maneira máis sustentable para a mellora do medio ambiente, etc. O proxecto desta edición do Tech Fest está baseado en 4 liñas: a realidade virtual, o patrimonio presente e futuro da cidade, a artesanía digital en imaxe e son e a homenaxe aos tequis galegos, centrado na figura de Portela Seijo. Así que xa o saben, do 25 ao 30 deste mes, Pontevedra converterase na vanguarda da tecnoloxía.